Os neofalantes poden ser o futuro do galego. Aínda non o son, pero se o galego vai desaparecendo do seu ámbito de uso habitual, a única esperanza para preservar e conservar unha lingua está neses falantes que aínda non teñen o galego como lingua materna, comezaron a usala, fomentala e defendela como símbolo de identidade da súa cultura. A este fenómeno non son alleos os grupos parlamentarios. Este venres era aprobada, cos votos a favor do PP e PSOE e a abstención de En Marea e BNG, unha iniciativa a través da que os populares pedían a posta en marcha por parte do goberno galego de accións orientadas a promoveren o uso do galego e apoiar que os neofalantes adoten este idioma para se comunicaren. Deste xeito, o Parlamento instou a Xunta a pôr en marcha accións orientadas a mostrar as vantaxes de falar en galego, apoiar aos neofalantes novos que están a pensar ou xa teñen decidido adoptar o galego como lingua de comunicación. En paralelo, a Cámara sinalou que estas accións deberán axudar a combater os posibles estereotipos e prexuicios que poden existir ao redor da intencionalidade ou competencia lingüística de quen comeza a utilizar o idioma propio de Galiza sen ser esta a súa lingua inicial. Deste xeito, a iniciativa defendida polo popular César Gil destaca a importancia de incorporación de neofalantes ao galego porque resulta sempre un elemento dinamizador da lingua. No eido da sociolingüística enténdese por neofalantes o conxunto de persoas que se converten en usuarias habituais e con frecuencia exclusivas dunha lingua que non foi a súa lingua materna ou familiar. A incentivación e protección deste achegamento á lingua galega debe ser sempre un elemento de gran valor para conseguir unha maior difusión en todos os ámbitos da sociedade do uso da lingua galega, destacou Fernández Gil na defensa da súa iniciativa. O deputado destacou a necesidade de poñer en valor o esforzo que realizan os neofalantes e darlles visibilidade como un exemplo na difusión do uso do galego e como un estímulo no camiño da normalización e da incorporación de novos falantes de galego. De feito, lembrou que en moitas ocasións o esforzo realizado polos neofalantes non é suficientemente valorado e a proliferación de neofalantes provoca tensións nos planos formais e funcionais da lingua, o que require un especial coidado e unha atención pormenorizada dende o ámbito das políticas públicas, comenta o deputado. Por iso, o grupo parlamentario sinalou que considera moi positiva a posta en valor da figura dos neofalantes como vehículo da dinamización do uso da lingua galega. De feito, a rede de dinamización lingüística da Xunta xa incide na dinamización do uso do galego na mocidade, con especial atención aos neofalantes nas tecnoloxías da información e do coñecemento e máis na promoción do uso da lingua propia de Galiza no marco da lusofonía. Isto é o que escribía Galicia Confidencial alá polo 25 de febreiro de 2017 baixo título Os neofalantes, un xeito de preservar e defender o galego. Como subtítulo, un pouco como información complementaria, comentaban que o Parlamento galego aproba unha iniciativa para pôr en marcha accións orientadas a apoiar as persoas que, aínda que sendo educadas en castelán, adotaron o galego como lingua habitual. Ola, ola, como estades? Moi boas, eu son Germán Estévez, o germano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus, neste voso espazo galaico portugués, achegando as beiras do Miño, e como ben nos comentaba outro día tamén un convidado máis alá, achegando as beiras do Atlántico, neste mundo de galeguidade e de lusofonía. Estades benvidos, estades xa a gustiño no voso programa favorito. Hoxe falamos dun tema que 7 anos despois do que acabades de escoitar volve estar de moda. Falamos de neofalantes. E continuamos falando de lingua nun momento de especial dificultade aquí a norte do Miño. A sur do Miño teñen un pouco máis fácil por esa cuestión
do que representa ter un Estado detrás. A norte do Miño está a cousa, como digo, un pouco máis complicada, está moi de moda. Falar tamén de recuperar falantes, xa que os que había cada vez parece que van a menos. Hoxe temos un programón, esperemos que vos guste. Como digo, vamos xa con noso convidado que está aquí connosco, que agora mesmo vos lo presentamos. E como dicimos, aquí está no Galiportus Iago Tavares Pérez Piñeiro, abogado e deputado no Parlamento Galego desde 2020, voceiro en Xustiza. Moi boas, Iago. Hola, moi boas. Estamos falando de deputado ao Parlamento Galego polo BNG. Sí. Un placer recibirte aquí na radio, neste podcast galaico-portugués. Benvido. Un placer é meu de estar aquí hoxe. Gustaríame que, antes de nada, que escoites algo que creo que che vai soar. Señor Tavares, de ilustre apellido de abolengo orensán. Mire, dos Tavares de toda la vida, que hablaban castellano e hablaban gallego. Non sei que problema hai de que a xente libremente poda falar en castelán e poda falar en galego. Isto, Iago, pasaba esta semana no Parlamento Galego. Estamos agora, para que nos escoiten outra data diferente, xa sabedes que o podcast podelo escoitar cando que irades. Estamos aquí a mediados de novembro de 2024. Isto en 2024 pasou no Parlamento esta semana. Sí, isto pasou, hai escasamente 7 días, nun debate sobre a dotación de medios da Policía Unidade Adscrita, que, creo que hai... en isto é lamentable que a deturpación dun debate, ou mellor por falta de traballo de preparación, pois se teña que meter en cuestións persoais, en cuestións familiares, e despois tamén non entendo, esa que lle pareza malo ao Partido Popular que haxa persoas que, aínda que, o mellor, educadas no castelán, decidan voluntariamente utilizar a lingua propia do seu país. A verdade é que, moi lamentable. E o máis lamentable siquera que non é sorprendente. Comentábamos un pouco off the record, Iago, agora comentamos un pouco o teu caso particular, como viviches este proceso, e o que significa ser neofalante, pero é curioso un pouco, non? Tamén o debate político, que non é a intención deste programa, aínda que todo é política, pero hoxe toca falar un pouquiño máis de lingua puramente, pero sí que é curioso un pouco, a perspectiva un pouco, non? De os roles cambiados, é dicir, o BNG falando de liberdade, de pluralidade e de, cada un que escolla o que queira, para un lado ou para outro, e o PP cos tópicos manidos de el castellano de toda a vida e tú, quién eres tú para cambiarte al gallego? Eu creo que realmente é coherente, non? Nos somos coherentes na liberdade, pero para que exista liberdade ten que haber igualdade. Entón, realmente, por exemplo, no meu ámbito, que a xustiza, ainda que conxunturalmente seña deputada, pero na xustiza non hai igualdade. Non hai igualdade para poder expresarte en castelán ou en galego. Entonces, nós sempre abogamos por esa igualdade, en este momento, para que exista igualdade, hai que potenciar e ter co idioma propia de Galiza unha discriminación positiva, e o Partido Popular realmente non ten esa conciencia do idioma propio e parece que lle molesta a xente que se incorpora a falar a lingua do seu país, que prefiren que falen, idiomas que, que poden estar presentes, pero que non son os propios de aquí. Me parece que pola súa banda é tristemente coherente. Repito que agora vou un pouco co teu caso, pero non me resisto, porque, claro, a cabeza, como dicía outro, non para. Como valorades, porque tú estás nas reunións internas, digamos, aí no think tank, non? No think tank do BNG, un BNG que agora ten bastante máis forza no Parlamento Galego, con eses 25 diputados. Temos feito algún programa últimamente sobre a cuestión, un pouco a raíz dos últimos datos que amosan que o galego, sobre todo na mocidade, estáse perdendo. Como é ese debate interno tamén voso? Como son esas reunións con Ana Pontón e todo o que se fala ali? Xa sei que non se pode dicir todo, pero este último mes está sendo especialmente complicado. Claro,
temos un espectro tan amplio, tantas cousas a que atender. Claro. Bueno, e efectivamente este é unha delas, pero facer un traballo e un esforzo pola normalización. E a normalización pasa por unha introducción, unha discriminación positiva, que se cumplan as normas, que se derrogue ese nocivo chamado decreto do plurilingüismo, que o que serviu é para seguir reducindo os espazos donde o galego se podía expresar e dar a coñecer, que non só é unha cuestión de competencia, sino unha cuestión de uso. Onte mesmo, no Parlamento de Galiza, o Partido Popular votou en contra dunha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego para tratar de espallar o galego na Administración de Xustiza. Na Administración de Xustiza, onde prácticamente está excluído un 2% das sentencias simplemente están dictadas en galego. Bueno, pois tratar de normalizar que os programas de xestión existan en castelán, mas tamén en galego, cosa que non ocurre. Bueno, pois onte mesmo o Partido Popular vota en contra. Por iso hai que facer un esforzo por normalizar, para que despois exista esa liberdade de opción. Sí, sen coñecemento pois non pode haber liberdade. Se non coñeces, pois despois non podes escoller. Quen é Iago Tabarés? Non é fácil falar dun mesmo. Quen é Iago Tabarés, que por eso te convidamos, felizmente estás aquí connosco. Como é a túa historia coa lingua? Bueno, en primeiro lugar, son unha persoa moi pudorosa. Poder falar dun mesmo, de cuestións persoais, pois cústame un pouco, non? Bueno, pois si son da familia de Ourense. Eu son máis os Pérez que os Tabarés, porque os Tabarés, certo que chegaron a principios do século XX, pero é unha familia castelán, non? Os Pérez non. Os Pérez sí que son de, como lle decía esta Paula Prado, con parece que certa sorna ou que carácter despectivo, sí son de Ourense de hai moito tempo. É dicir, por parte da túa nai, de Ourense, sí, por parte de teu pai... Os Pérez en concreto, sí. De teu pai de Castela. Bueno, eran, sí, os Tabarés, non, meu pai xa nacera en Ourense, era de Castela, e por a outra parte de Chantada, non? Pero, bueno, os máis arraigo en Ourense, e o teñen moito, é o Pérez, que me dá igual, é dicir, é a circunstancia vital, me sinto moi orgulloso e quero moito a Ourense porque de onde son, pero bueno, eso é unha casualidade, cada un é de onde a vida o leva, non? Pero sí, bueno, nunhas circunstancias, ou tamén por a miña idade, non? É dicir, eu nací cando todavía gobernaba Franco, pois sí, hai un contexto de serialización do idioma castelán, non? Ben, eu fun educado nun idioma tanto familiar como incluso no contexto social en castelán. Bueno, pero chegado un momento, eu creo que por conciencia, porque eu sempre, na miña casa tamén, sempre houve unha consciencia de galego, é dicir, incluso por parte do meu avó, pois, sí, teña certa amistade no seu momento, pois, con Vicente Risco, con Cuevillas e tal. Sempre houve unha conciencia, fomos, eu creo que dos primeiros, incluso na dictadura do 25 de xullo, sacar a bandeira, é dicir, nos balcóns, non? Bueno, tamén en ese contexto, pois, por coherencia, por responsabilidade, pois sí, decidín, utilizar como lingua primeira, pois o galego, que no persoal foi ben aceptado por as persoas que xa te coñecían, que o ven natural, que fixeras unha cousa, tomaras unha decisión nese sentido. Cando tomas esa decisión? Na adolescencia? Non. A finais do século pasado, pois, non, debía de 20 e tantos, 30 anos xa. Pois non chegaba aos 30, é dicir, debía de ter 20 e tantos, non? Sí, é dicir, o incorporarme ao mundo laboral xa en Ourense, primeiro traballar en Coruña, sí que foi unha decisión de decir, bueno, pois, xa unha decisión vital de madurez, non? É unha decisión masticada, Iago, ou ven un día no que te cabreas e dice, a partir de mañá é un novo Iago? Bueno, novo lingüísticamente, noutro non. Eu creo que o sempre en Galiza devino de ler con 10 anos, non? É dicir, é unha cousa así, bastante dende pequeno, pero realmente o meu
activismo social, pois sí que foi a parte despois tiven unha oportunidade de dicirlo a cara aos dous, non? Pero por Manolo Rivas e por Suso de Toro, en concreto, chegar certas informacións de que estaban sufrindo represalias por a súa significación, eu tomei conciencia de dicir, bueno, non os podemos deixar sós, non? A xente que está traballando por a defensa do noso, do que somos, non? Que podamos seguir existindo, pois, bueno, hombre, temos que seguir. Entonces, pois, primeiro social, non? O individual, e despois tamén político, pois realmente foi o que decías ti, o clic que levou a participar, non? É dicir, vou acompañar un pouco xa a miña militancia, o meu activismo xa tamén do idioma. Bueno, simultaneamente, non? É dicir, bueno, agora que en principio xa teño un pouco escollido o camiño, tanto profesional como ideolóxico, bueno, pois vamos a participar activamente e significativamente, non? Porque incluso laboralmente, mellor socialmente, estaba en contextos donde o galego era unha rara avis, non? Entonces, de alguma maneira, pois, tamén, pois, imos por o noso grao de area, non? Digamos que viviches unha Ourense, bueno, uns anos tamén potentes no que, bueno, digamos que non te relacionabas pois cunhas capas baixas, digamos, de que tú viviches tamén unha Ourense, o que falabas antes dos intelectuais, non? Sí, tú veches acceso tamén a outro tipo de perfil de xente. Eu aí non tanto non o vivín, non? Porque, bueno, por razóns de idade non o vivín. O meu contexto de amigos, o galego estaba menos presente que o castelán, non? Pero, por exemplo, o ves no momento en que utilizas como lingua inicial, non? Porque antes como lingua de resposta, se falan en galego, falar en galego eso é común, non? Pero como lingua inicial, que tamén un pouco axuda ou incentiva que os demais tamén o inicien, bueno, pois eso sí que tivo unha acollida inmediata, é dicir, tamén moitos, pois, dos meus amigos, as persoas que relacionabas, se decides falar en galego, falan en galego. E máis, mira, a mí pasou unha anécdota hai 15 días. Ia nun coche con 4 persoas máis, dúas que eu non coñecida, que inicialmente todas ian falando en castelán. É dicir, cando eu empezo a falar en galego, houve momentos en que os 5 falábamos en galego. Pero naturalmente, é dicir, e aparte veías que o facían con soltura. Pero, sin embargo, é a importancia de, en contextos, non renunciar ou non acomodarte, senón tratar de fomentar, amablemente, por suposto, non? Pero de fomentar coa tua presencia, coa tua normalidade, o idioma galego, eso motiva que moitas persoas tamén o fagan con naturalidade, que o mellor o terían agochado, non terían feito, bueno, e a maneira de normalizar e de que a nosa lingua propia estea presente en moitos espazos, non? Porque outra cousa que eu creo que sí é importante, dende logo así me motivou, é o que somos, e forma parte da nosa identidade, non? O outro, por razóns históricas, por razóns de mellor de represión, estivo un pouco, ou está, o idioma galego durante moito tempo estivo agochado ou restringido de moitos ámbitos, pero é o noso, é o que somos. Volvendo un pouco ao teu caso, cando decides dar ese paso, que como ben dis xa, bueno, pues leva unha meditación previa e uns anos de camiño, porque as cousas son así progresivas, como é a relación ca familia? Como é acepta na adultez, xa neses 20 e pico, 30 anos, como aceptan os teus pais, a túa familia máis directa, esa mudanza? Con absoluta normalidade, decir, eu... Digo, porque eu son túa nai, faleiche castelán toda a vida, tú falácheme castelán a min e de repente un día meu rapaz, que xa é un home, venme falando galego. Pero bueno, como sabe a maneira de pensar, o mellor o que podía ser máis incoherente, de decir, tú pensas dunha maneira, tú tens determinados valores, sin embargo, lingüísticamente, o mellor por tradición ou por comodidade, non está sendo coherente. Entón, claro, tampouco é
da noite pa mañá sin ter uns valores, pois fales ou fagas algo estrano. Non, coherente. Eu non recordo, non podería ver ningún momento en que se falara diso. É dicir, que iso chamara a atención, non? Pero nin con meus amigos, nin na miña casa, nin coa miña parella, non. Na verdade que se pode dicir que non, si recordo, pero recordo porque me quedou grabado de en todo ese proceso que xa, bueno, ou todas estas vivencias que xa teñen máis de aproximadamente 30 anos, son dúas persoas. Pero creo que dúas persoas que están moito máis cómodas ou pensan moito máis que teñen unha imaxe negativa mellor da galego de que non fala, ou que non o fala, non? Pero a verdade, en todo, creo que teño tratado durante moito tempo con moitas persoas moi diversas e dispares. Só recordo dos casos que, bueno, que ou es como anécdota e que non teñen máis importancia, non? Pero na familia, nas amizades, de persoas próximas que... Non moi próximas, non? Que non pero dúas entenderon. persoas que sí te coñecían pois dende hai tempo e que o mellor, pois, parecía mellor, parecías moito máis simpático cando te expresabas en castelán. Bueno, eso non ten máis que unha anécdota, pero no resto, tanto, por suposto, familia, por suposto, amigos, e incluso parellas, é que non recordo ni siquiera que fora unha cuestión de tema. No, no. Hai datos tamén curiosos un pouco curiosos e impactantes sobre as últimas eleccións galegas, das cales tamén tivemos ocasión de facer un especial moi bonito alá polo mes de marzo, que non sei que che parecen. Por exemplo, as paradoxas, non, do idioma e as paradoxas galegas, non? Como pode ser que o BNG gañase na Ría de Vigo, onde hai unha das porcentaxes máis baixas de falantes de galego, e o PP volta a arrasar no interior de Ourense de Lugo, onde máis galego se fala. É dicir, isto tamén nos amosa un pouco que debemos desligar cada vez máis a cuestión do idioma e o seu uso ca orientación política. Bueno, por suposto, non? Outra cousa é o uso e outra cousa é a defensa da normalidade. Eu creo que, infelizmente, as forzas nacionalistas, neste caso o Bloque Nacionalista Galego, moitas veces está un pouco só na defensa da normalidade da lingua. Pero eu creo que o voto é moito máis complexo e moito máis plural. Hai moita xente que, o mellor, non necesariamente de sentimento nacionalista, ou non necesariamente, eso creo que estatísticamente está comprobado, pois o mellor non galego falante, pero si ve o Bloque como unha opción pois de goberno, como unha opción por principios, por a defensa dos intereses de Galiza, non? Entonces, por moitas circunstancias que non o mellor a primeira é a lingüística, non? Que é o que condiciona o seu voto, non? Pero eu creo que unha realidade é que sí, e xa digo, para min, infelizmente, o Bloque o que máis defende pois a normalidade e a defensa do Bloque Nacionalista Galego, que en calquer ámbito se poda tamén vivir en galego, porque hoxe vivir en galego é complicado. É dicir, eu tamén, dentro dese anecdotario, eu podo dicir que na miña profesión, en dúas ocasións, en xulgados de Ourense, da circunscripción, no, do ámbito, a provincia, a Audiencia Provincial de Ourense, pedíronme se podía falar en español ou en castelán, o cual é unha cousa triste, anormal. Bueno, por suposto, estou capacitado e o fixen, non? Porque estás traballando e estás defendendo intereses e canto mellor os defendas, da parte, bueno, si foi pedido con educación, pero é triste, é triste que eso aconteza, é triste que o idioma principal nos procedementos, por exemplo, judiciais, por falar do meu ámbito, seña o galego, que os programas non estean previstos. Eu podo falarche de asistir a diligencias donde o funcionario fala en galego, outro abogado fala en galego, o declarante fala en galego. Eu estaba falando en galego e se estaba redactando a diligencia en castelán. Bueno, pois, eso eu creo que hai que normalizar e que exista realmente igualdade e liberdade en poder falar calquera das dúas linguas.
Pregunto-cho de outra maneira. Que é mellor? Non falalo, por eso comentaba da Ría de Vigo, non falalo e ser nacionalista, convencido e practicante e activo, demandante, exixente dos deus direitos nacionais, ou falalo e non ser consciente, non ser nacionalista, bueno, o que xa coñeces un pouco da Galicia interior, é rural. Bueno, eu... Quero dicir, outro día falaba eu cun amigo. Iremos cara a un caso, salvando as distancias, como de Irlanda, co gaélico alá nunha punta da illa conservado como algo folclórico, e Irlanda evidentemente independente, xa non falo desas distancias, pero Irlanda consolidada cun proxecto nacional apartado do Reino Unido. É dicir, Galicia cada vez máis galega a nivel tamén de conciencia política, pero menos galega no punto de vista lingüístico. Eu creo que para ser nacionalista, para defender Galiza como nación, o idioma é un aspecto moi importante. É dicir, bueno, ser nación, pois é unha coherencia económica, xeográfica, tamén cultural. E en este aspecto o idioma xoga un papel moi importante. Claro, ahora si despois vamos, eu creo que dificilmente pode ser nacionalista renunciando a determinados postulados, non? Como de capacidade de decisión, como a cultura propia, pero en todo caso creo que tamén é moi importante e moi necesario que persoas ao marxe do idioma en que se expresen defendan os intereses de Galiza e defendan a poboación, porque o máis importante é que existan galegos e galegas. Despois xa trataremos de normalizar o idioma, pero é que en este momento, e por desgraciadamente, non todo é política, pero por as políticas que estamos padecendo, en breve seremos unha especie en vías de extinción. Sí, iso realmente é un tema que está por riba de todo, non? A cuestión poboacional e a perda constante de xente de aldeas que nos están quedando baleiras. Agora retomamos un pouquiño e continuamos falando con Iago. Gustábanos un pouco escoitar as súas reflexións, pero vamos facer unha chamadiña moi interesante para que nos conten que é isto todo do proxecto Neofalantes. Moi ben, e aquí continuamos no Galiportus, neste voso espazo galaico portugués, hoxe falando de neofalantes aquí con Iago Tabarés nos estudios da radio, e temos tamén ao teléfono a Xurxo Salgado, xornalista en Galicia Confidencial e impulsor do proxecto Neofalantes. Moi boa, Xurxo. Hola, que tal? Boas, Germán. Boas tamén a Iago. Hola, Xurxo. Que tal, canto tempo? Hola, Iago. Quinto tempo, efectivamente. Aquí estamos, Xurxo, falando da cuestión dos neofalantes a raíz un pouco dun pequeno episodio aí con tensión por medio que pasou outro día no Parlamento co propio Iago. Estamos falando un pouquiño pois na pel del do que significa ser neofalante. Gustaríanos que nos comentases tú como digamos impulsor do proxecto Neofalantes. Que é isto? Que representa? Como vai a cousa? Pois o proxecto Neofalantes é un portal web, unha rede social, tenta tamén ser unha rede social para unir a neofalantes, é dicir, aquelas persoas que por decisión propia decidiron mudar de lingua nativa e achegarse ao galego, utilizar o galego. Non ten nada que ver con posicións, digamos, estou pensando agora o que lle pasou aí a Iago, non? De utilizar se unha persona ten unha familia de fora para azuzar políticamente, non? Porque curiosamente aquí en Neofalantes dentro do proxecto hai xente de un montón de partes do mundo, Mozambique,
a India, a Estados Unidos, Polonia, Alemania, xente de Argentina, de Venezuela, que non ten ningún tipo de problema en falar en galego, e máis, presume de falar galego, non? Xa non digo xente galega que tamén decide dar ese paso, que son bastantes, obviamente. Xente que xa perdeu ese contacto co idioma, porque é curioso, Xermán, a veces dices, no, o galego está presente. Para ti, para mí igual sí, porque, bueno, nacimos nun entorno galego falante, no cual escoitar falar galego era común, ainda é común, pero hai xente, e o vexo tamén co rapaz na universidade, que hai xente que xa non escoita falar galego nin os seus pais nin os seus avós. O cal non teñen presenza, é como un idioma. Outro día me dicían que a veces temos representación con idioma estranxeiro, é dicir, é como o inglés, claro, non teñen absolutamente contacto. Entón hai que, con esta xente, que facer unha labor de pedagogía, de reeducación, ver que esa lingua que se fala habitualmente, o mellor, cruzando, obviamente, xente no entorno urbano, principalmente. Sí. Ainda que, ollo, tamén está pasando de xente nova, de vilas, que tampouco xa falan o galego, e o contacto é pouco, teñen máis contacto, pero é pouco. E esta xente, pois hai que, oye, aproximala, ver que teñen modelos, que teñen xente que, como a eles, decide dar ese paso e decidir falar galego, porque, final, é a lingua do seu país, é unha lingua, ademais, que transforma, que ilusiona, e, sobre todo, que nos di e nos pon no mundo. É dicir, sin a lingua non temos identidade, a verdade. E iso, curiosamente, a xente de fora, xente de Madrid, xente de Córdoba, andaluces que están aquí, xente cántabra que veu a facer a súa en Galicia e decidiu falar en galego, entende perfectamente. Dice que non surxo, estamos aquí, este é a fala vosa e non nos temos que integrar, e además é fermosísima, por que non utilizala, non? Entón, é un pouco positivo da web de que sirva de referente e de, digamos, de plataforma de unión para esa gran comunidade de neofalantes que os hai, para que sejam tamén referentes para outra xente que decida dar ese paso, non? Cando e por que nace Neofalantes, esta web, Xurxo? Pues mira, Neofalantes naceu casi xa o cuarto ano, naceu dun proxecto universitario da Facultade de Xornalismo, onde eu dou clases, nun grupo que é o Grupo de Novos Medios. E ali, pues, falando, eu teño as miñas inquedanzas, obviamente, as coñecedes pola nosa lingua, polo noso país, pois vin que había posibilidade de facer un portal web dentro do Grupo de Novos Medios, dedicado precisamente ao desenvolvemento de proxectos web, no cual podíamos impulsar tamén, vincularlo directamente á lingua, non? Entón, bueno, buscamos a axuda, neste caso, da Xunta, e acudimos a falar con Política Lingüística, presentamos o proxecto, interesoulles, porque, bueno, adentro de, digamos, dentro de política lingüística, eso sabe perfectamente Iago, non? Ademais, se fala bastante no Parlamento isto, hai unha liña que a liña que se recolleu ahora máis que antes, ainda que esa liña xa existía de fai 10 anos, que a lei Paz Andrade de, digamos, vincular o galego co mundo lusófono, buscar falantes, e esa era unha das objetivos que tamén ten esta rede. É dicir, esta rede quere buscar falantes máis alá das fronteras galegas, é dicir, incluso buscando falantes tamén no mundo lusófono, non? Entonces, bueno, interesou o proxecto, bueno, hai unha liña de axudas da Xunta para este proxecto, vinculado tamén ao UST, que aporta o seu, e por eso dentro deste grupo pues, estamos traballando un grupo de xentes para dinamizar un espazo que está vivo e que é importante, sabes? Como se suma a xente ao proxecto? Intentades contactar vos a casos que vos son máis achegados? En principio, ahora estamos xa na fase, nunha primeira fase o que constituimos foi un portal web no que difundir as historias de neofalantes. Esa primeira fase foi, bueno, non quero dicir un éxito, pero foi bastante importante, tuvo bastante aceptación. Temos un colectivo moi grande de neofalantes que se puxeron en contacto con nós,
nos primeiro fixemos un traballo de pescuda, obviamente, pois chegamos a eles e eles a nós. E agora estamos na segunda fase, que é unha fase de crear esa rede social, de conectalos, interconectalos a eles, porque moitos teñen inquedanzas comuns, e dicir, oi, pois por que non facemos faladoiros? Onde nos podemos atopar a xente que vive na Coruña, xente que vive en Vigo, xente de distintos ámbitos, de distintos países? Intentamos buscar por recursos, intentamos tamén facer quedadas, intentar, ahora a idea é tamén facer, pois eso, mellor grupos de discusión, roteiros, é dicir, é unha serie de actividades vinculadas á plataforma para crear tamén unha rede de social propia na que os neofalantes se sintan cómodos. Entón, digamos que os próximos eventos, a próxima liña un pouco de actuación vai ser por aí crear rede xa social propia interna e que se vaya expandindo a cuestión, non? Obviamente, eso sin quitar que xa hai redes sociais nas que todos nos movemos, pero a idea é, oye, tedes aquí un espazo propio, vamos a intentar interactuar neste espazo propio e facer comunidade, non? Porque, ao final, a idea é que, no fondo, crear un pequeno lobby, non? No cual a xente neofalante e non neofalante, ao final o portal é para aqueles que teñen accesibilidade co idioma, aqueles que creen que o galego necesita un pulo. Entón está aberto a todos, non só aquí non vamos a ser exclusivistas, ni moito menos, non me gusta crear que a idea de neofalantes só lo que digamos, circunscrita a aqueles que son neofalantes. Obviamente é unha comunidade importante, pero o que interesa e no fondo o que se usa é que a xente fale galego, de prestixiar o noso idioma e volver a ter uns datos que non sexan os datos que nos deu o Instituto do Galego de Estadísticas para unhas semanas, que son lamentables, non? É dicir, entón o que temos todos é que loitar e pular polo noso idioma, non? Pregunto xa a ti, Xurxo, e tamén a Iago, que pode intervir evidentemente cando queira. Neofalantes está facendo un papel que debería sair da propia Secretaría de Política Lingüística, é dicir, este tipo de plans. Eu, estive en contacto, tive a sorte con xente do País Vasco e de Cataluña, é dicir, deben xurdir desde a propia administración ou está ben que sexan organismos autónomos? Bueno, pues mira, saliu desde a universidade e depois, obviamente, coa colaboración e interacción neste caso de Política Lingüística, que lle interesou o proxecto. É dicir, a min o que me interesa é, obviamente, que a administración ten que ter unha política activa en defensa do idioma, eso obvio, e se non a ten nalgúns ámbitos, pues ten que axudar donde xorde, non? Neste caso, pues xurdiu neste grupo de investigación. Hai xente que xa, que o neofalantismo non é algo novo, non é algo que inventáramos nós. Hai xente que levános traballando con este tema, non? Na Universidade de Vigo está Fernando Ramallo, por exemplo, que é un dos principais especialistas do fenómeno do neofalantismo. Dice, o que pasa é que eu creo que nos proxectos sociais, universitarios, científicos que xurden alrededor do idioma, pues obviamente o goberno galego ten que estar aí. É dicir, e se non parte del, ten que apoiarlos de alguna maneira, porque é que nos vai no ADN como país, non? Estou pensando agora, por exemplo, no proxecto NOS, no proxecto de inteligencia artificial, de recuperación de voces, por exemplo. Tampouco é un proxecto que estuvera nun orixe a Xunta, sin embargo, era impulsado por grupos tamén da universidade, e ao final pues acaba sendo tamén un proxecto que acaba recollendo a propia Xunta, porque no fondo o que se trata é de medidas para defender o idioma, non? Eu aí o que creo é que a Xunta ten que xogar un papel activo na normalización. E cando se fala de normalización, que esa expresión casi cheira moito a título de lei, non? Pero normalizar, facer común, e potenciar a presencia en ámbitos científicos e en ámbitos normais, e para iso ten que querer. E ten que querer que, en actividades deportivas, que se fomente tamén e que se empregue o uso de galego. En actividades lúdicas de ocio, tamén se estea a fomentar no lecer o uso de galego. E eu creo que esa función
normalizadora ten que ter, a Xunta ten que ter un papel activo. E eu creo que se non o ten é porque realmente non lles interesa telo. Sí, bueno, é certo, vémoslo tamén pues, no tema do audiovisual, non? Que é algo das cuestións que temos falado bastante, por que falamos dunha xeración xabarín, non? Creo que algo se fixo desde os poderes públicos. Eu creo que hai agora un déficit moi importante. A Xunta, eu creo que cos datos que saíron estas semanas hai preocupación, constame que hai preocupación, é dicir, obviamente é unha situación na que o goberno galego debería ter feito máis e non fixo, e aí están os datos, pero eu, Iago sabe, eu non tampouco son partidario de aquí é culpa todo dos gobernos, aquí todo é Xunta, goberno central, non, é dicir, ten unha parte importante do problema que é verdad, pero tamén temos que mirar as familias e a veces os entornos familiares, e eu aí, porque vivo, é dicir, bueno, eu creo que tamén hai que facer unha política activa co entorno familiar de volver a valorizar o idioma e de que os pais e os avós lle falen en galego os nenos, porque é que aí tamén ten parte do problema. Obviamente o problema é por políticas que están sempre na raíz dos problemas, pero logo tamén como sociedade, como entes sociais, nós tamén temos que unha responsabilidade e temos que actuar en consecuencia, claro. Sí, por suposto, decir, non todo é unha responsabilidade pública, non? Pero sí os poderes públicos teñen a obriga de determinar, de fomentar determinadas actuacións e determinados, incluso por en valor a utilidade, non xa non unha cuestión identitaria, sino mesmo a utilidade e o valor comparativo que nos dá o coñecer o galego. Bueno, a miña filla foi hai 2 meses a estudar a Cataluña, non? Pois estar na universidade en catalán resulta moito máis fácil tendo en conta que ela é plurilingüista. Entonces, o coñecer máis linguas lle abre a posibilidade de coñecer outras moitas máis linguas. Aparte de que nos dá unha riqueza de introducción, como se falaba antes, na lusofonía. Xa non por unha cuestión de identidade, que tamén unha cuestión identitaria, sino por unha cuestión de ventaxa comparativa respecto. Temos a fortuna de que vivimos nunha nación con lingua propia. Entonces, aproveitémola, non? E eu creo que non sempre se fomenta ou se valoriza, e aparte neste momento, perdón, Xurxo, que estamos na sociedade dos bulos, hai bulos para todo, e hai moitas veces que incluso, bueno, porque o vivín, non, dentro das EBAUs é moi negativo pois o idioma galego. Non é certo. Entonces, incluso tamén se pode traballar en eliminar certos bulos e certas intoxicacións que dende a xente que é moi contraria a pluralidade, a diversidade, o respeto, pois tamén se tratan de difundir, non? Non, está claro, non? Eu teño clarísimo que o problema de implementar políticas públicas está clarísimo, e desde aí temos o caso, por exemplo, de Euskadi, é dicir, como unha lingua prácticamente morta, pois está ahora un nivel de recuperación moi importante, é dicir, iso é porque se gastou diñeiro e se implementaron políticas para volver a recuperar o idioma. Está claro que todo ten unha base, digamos, administrativa ou gubernamental ou política, pero logo tamén, para min importante no caso de Galicia, a implicación da sociedade e da familia, e se iso non o temos moi claro, e obviamente aí estamos dando os medios de comunicación para como dice Iago, evitar este tipo de bulos que circulan de que para que serve un galego, esas, carallo, para que serve, para moitísimas cousas, tendo en conta que sendo bilingüe tes unhas opcións de aprendizaxe de idiomas que non teñen ningún monolingüe, non, temos unha vantaxe comparativa, e logo o contacto con o mundo lusófono que é bestial, obviamente, e é unha das ideas que temos tamén no palante, por eso de volcarnos tamén a ese mundo, non? E eu creo que, decir, son, digamos que dúplice, por un lado a administración, por outro lado ao compromiso persoal, familiar e social, claro. O futuro son os neofalantes, Xurxo? Eu non sei se son o futuro. Eu teño que recoñecer que é un tema que eu xa
xa fun vendo desde a época da universidade, xa fai moitos anos disso, incluso do instituto, de que da necesidade de volver a oríxes, o idioma, a recuperar digamos, a linguaxe dos nosos pais e dos nosos avós. E, bueno, eu tuve discusións con xente do mundo, digamos, por así dicilo, parte do mundo nacionalista, que eso non, que como nacional, porque non, eso non son puros, non sei que. Eu creo que ahora esos debates está superado, porque eu creo que temos que recuperar o idioma como sexa, e vale, eu creo que hai que buscar todas as alternativas para que si sexa. Obviamente, os neofalantes non son o futuro, pero son parte dese futuro, e como parte dese futuro hai que coidalos, hai que mimalos, e hai que buscalos, e neso estamos, non? É dicir, e logo temos falantes, matriciais, é dicir, falantes maternos, que dende logo hai que cuidalos, e eses ainda máis, non? Porque eso manteñen obviamente a pureza do idioma, pero aqueles que o perderon tamén hai que dar ferramentas para que o logren recuperar, por suposto. Eu creo que o futuro pasa por querernos, é dicir, si queremos e valorarnos como territorio, como capacidade creativa, económica e despois, por suposto, tamén cultural. É dicir, parece que ese lema que había no franquismo de falar castelán e falar ben, falar galego, parece que o temos asumido como pobo cando é unha atrocidade terrible, non? Parece que canto menos se saiba somos máis listos, pero non, eu creo que precisamente o contrario. E despois, eu creo que para que haxe o futuro ten que haber neofalantes, non? De acordo coas estadísticas das que falaba antes Urso, os usuarios usuarias de galego son menores, entonces ten que haber neofalantes, ten que haber xente que se incorpore, que non tendo por lingua matriz o galego, pois si o decide para que haxa futuro, non? Eu creo que, desde logo, o futuro pasa por querernos e valorarnos. Non somos máis, pero tampouco somos menos que ninguén para ter a conciencia de que eso é unha realidade, que non estou dicindo como lema, sino que é unha realidade e tamén unha realidade cultural, non? E despois, claro, dando os números nos que estamos, ten que haber, e así o agardo, moitas neofalantes. Xurxo, non sei cal é o contacto, neofalantes.gal, pode ser? Sí, neofalantes.gal, aí está aí a plataforma, tamén hai unha canle en YouTube, buscas en neofalantes.gal e xa aparecen unha serie de vídeos, bastantes vídeos, creo que temos casi xa 100 de persoas que contan a súa experiencia, persoas además de todos os ámbitos, desde ámbitos políticos, sociais, culturais, xente de Galicia, xente do resto do Estado, xente de diferentes partes do mundo increíbles, además, temos hasta China, o sea, a verdad que, e aí, bueno, e animo a xente a que acuda un poquinho a este proxecto, e sobre todo tamén nas redes sociais, que tamén estamos en Instagram, en TikTok, como neofalantes.gal, efectivamente. Pois graciñas, obrigado polo teu tempo, Xurxo Salgado, xornalista en Galicia Confidencial, impulsor deste grandísimo proxecto Neofalantes. Bravo, parabéns, Xurxo, até a próxima. Nada, graciñas a vos e graciñas pola visualización, que é moi necesaria. Un saúdo, Iago. Unha aperta, Xurxo. Moi ben, pois aquí estaba Xurxo Salgado falando, interaccionando connosco aquí no estudio, falando con el sobre o proxecto Neofalantes. Podemos, para que vos fagades unha idea, é un pouco a raíz tamén do que comentaba Xurxo, de que está pois o proxecto na web e tamén en internet, en YouTube. Podemos escoitar algúns dos neofalantes para que vexades un pouco, para exemplificar como son os casos, os episodios de vida relacionados co galego, de xente que nun inicio non tiña nada que ver coa lingua. Comezamos polo primeiro corte destas historias de neofalantes. Escoitamos. Chiamome Simone Saibene, nacín no norte de Italia, en Cirimido, una pequeña villa entre
como en Milán, moi preto de Suiza. Vivo en Ourense e dedícome ao audiovisual. Teño unha produtora, Noveolas Producións, e tamén dedícome á actividade xornalística. Ademais, teño un grupo musical, chamámonos Os Forasteiros e tocamos temas grelos western en galego. Falo galego, polo menos con máis propiedade, dende o 2012-2013, pero xa o entendera porque fixen unha tese sobre o cinema galego na Universidade en Milán, que se presentou no 2003, pero digamos que tardei tamén en falar galego porque tiña moitísimo respeto polo idioma e entón parecíame ao principio que se non o falaba moi ben, de forma fluida, pois entón casi era unha ofensa para os galegos, non? Cando xa empecé a falalo con máis regularidade e vin que non había problema se metía a pata, entón xa perdín a vergonza e xa podo dicir que falo habitualmente sen problema. Decidín cambiar de idioma simplemente de forma natural. Me pareceme importante que se vives en Galicia, tes que falar galego, é dicir, non vexo outra forma de entender, no? A comunicación. É a lingua dun país, entón é normal para min falala a diario. Polas persoas ao meu arredor non foi un problema no sentido que o recibiron ben, normal, como algo normal en mí. Moitas veces a xente sorpréndese cando descubre que son italiano, teño orixe italiana e non teño avós ni parientes galegos. Para min é importantísimo falar galego, é dicir, é unha parte importante da miña profesión e vai seguir así, seguramente. Eu creo que non tiven problemas, por exemplo, na miña profesión, todo o contrario, no? É dicir, que está ben valorado o feito que os meus produtos sexan en galego, no? Anímovos a falar en galego, a lingua hai que practicala todos os días, tamén a ler literatura en galego, escoitar música en galego, ver audiovisual en galego, que temos un mundo cultural moi importante en Galicia. Moi ben. Como vai estar o teu italiano, Iago? Parece que mellor o galego de Simone, non? Sí, bueno, moi ben el, indisimuladamente italiano, non? Está claro que o sotaque ainda non o perdeu, pero bueno, mi italiano molto male, unha cousa así. Escoitamos o segundo. Creo que vos vai soar, xa tivemos o gusto de falar con el nun Galiportos. Chámome Borja González Castro, teño 36 anos, nacín en Pontevedra, aínda que a día de hoxe vivo en Vigo. Son graduado pola UNED en Traballo Social e Técnico Superior en Integración Social, aínda que a día de hoxe traballo en Orgullo Galego. Eu fun educado en castelán, aínda que na miña casa escoitaba o galego a diario, tanto polos meus avós, avós, bisavós, incluso meus pais que tamén falaban en galego cos meus avós, pero a min educaronme en castelán, entón, eso sí que me axudou con 16 anos xa a poder comezar a falar galego, porque sí que o escoitaba xa desde moi pequeno. A miña motivación é que fun collendo conciencia da situación do idioma, entendía que o galego estaba perdendo falantes, eu pensaba que o único xeito de revertir esa situación era darlle uso ao idioma, polo tanto foi un proceso que comecei pouco a pouco xa con 16 anos e que dura ata o día de hoxe. No meu entorno a verdade é que non tiven problema algún por comezar a usar o galego. Sí que é certo que ao comezo pois tiña un pouco de vergoña e de presuizos, non? Porque había xente que compartiu conmigo clase dende pequeno e que sempre me escoitou falar en castelán, pasaron uns anos e cando me volví a topar con eles, pois xa me escoitaban falar en galego, non? Entón sempre iba con ese presuizo, digamos, se me iban dicir algo ou rir ou tal, pero a verdade é que non, a situación foi moi normal, foi todo
moi ben e en liñas xerais non tive ningún problema. Estigmas a día de hoxe existen, eu penso que cada vez van existindo menos, non? Pero sí, a día de hoxe aínda hai dificultades, por iso unha persoa quere comezar a falar galego, polo que dirán no seu entorno, porque pensan que lle vai a dicir que fala moi mal, que non o sabe falar. Eu nese sentido sempre digo que o importante é lanzarse a falalo, non nacimos aprendidos, igual que non comezamos a falar en inglés sabendo 100%, pois o mesmo co galego, non? Pero eu creo que tamén existe estigmas en cuanto a presenza do idioma xa máis a nivel profesional, económico, etc. Non somos moitísimas as persoas que aínda a día de hoxe pois non entregamos un currículum en galego porque pensamos que eso pode afectar a posibilidade, non, de obter ese posto de traballo. Entón eu sí creo que existen estigmas, pero creo que pouco a pouco están a racharse de distintos ámbitos, non? A música, a cultura, as redes sociais, etc. Bueno, para min o galego é moi importante, en primeiro lugar, porque é un xeito de conectarme cos meus antergos, non? Meus avós falan galego, meus bisavós falaban galego, todas as nosas xeracións cara atrás falaban galego, entón, por unha parte, un xeito de encontrarme no meu pasado, pero tamén de poder entender mellor o sitio onde vivo, a sociedade, a cultura, etc. O galego aportoume moitísimo coñecemento a nivel persoal, pero tamén aportoume, de algún xeito, unha satisfacción que me fai vivir pois máis orgulloso de min mesmo no meu día a día, non? A nivel social deberíamos falar todas e todos en galego, en primeiro lugar, porque é o noso idioma, non? Porque para min é o proxecto máis importante que construiu a sociedade galega ao longo dos séculos. Temos que facer por falar galego porque é o que nos identifica como povo, e se perdemos o idioma estamos perdendo o que somos. Bueno, eu quero animar a xente a falar en galego porque, por unha parte, como me sucedeu a min, vai a conectar co seu pasado. Por outra parte, vai a seguir conservando, vai a axudar a conservar o que é o maior tesouro que temos as galegas e os galegos. E, sobre todo, que nunca vai estar soa, que vai ter a moitísima xente como a min, como a Orgullo Galego e tanta outra xente que lle vai a axudar, que lle vai a acompañar nesa aprendizaxe. Eu animo-vos a falar en galego porque eu creo que non hai decisión mellor. O caso de Borxa, Iago, xa é un caso volvendo un pouco á terra e á reconversión dentro da propia terra. Xa falábamos antes do caso do italiano, este é un caso moito máis próximo que tú nos comentabas. Sí, e despois hai unha cousa coa que me sinto identificado que comentaba Borxa, non? É dicir, que temos o medo, os prexuízos de dicir, bueno, a esta persoa que estudou conmigo ou que me coñeceu en castelán agora vai a pensar o que seña ou me vai a chamar a atención ou tal, e despois ves que non acontece, non? É dicir, que é máis un medo propio, non? De os que demos ese paso que despois do contexto que seguramente o ve con naturalidade, bueno, e en todo caso o ves ou non con naturalidade, é cuestión de respetar opcións persoais. E despois tamén creo que unha cousa moi importante que decía Borxa é a consciencia de que é un patrimonio colectivo faguado ou feito durante moitos séculos. Alguén entendería, aínda que fora por facer vivenda pública, que se derrubase a Catedral de Santiago de Ourense, non? Pois isto é case unha obra moito maior, non? Escoitamos a terceira neste caso dos neofalantes, quen dixo, escoitándoa, que quen fala inglés non aprende outros idiomas. Hola, chámome Paige Barton, son de Estados Unidos e fago un doctorado en lingüística hispánica e lusófona, e a miña tese trátase do galego, e por eso estou aquí facendo un curso de galego para xente de fora de Galicia. Comecei falar galego porque xa falara o portugués brasileiro e interesábame aprender un pouco máis. Tive que facer un proxecto nunha clase de dialectoloxía, nunha materia de dialectoloxía española, e quería falar sobre o galego, sobre algo que estaba polo menos un pouco relacionado co portugués, basicamente. Realmente este ano é o primeiro ano que estou a falalo moito, porque o ano pasado, cando estiven a facer o curso, estaba con brasileiros e só falaba en portugués brasileiro, entón este ano sí que estou a empezar a practicalo e falalo. A xente non estaba moi sorprendida porque moita xente no meu redor xa coñece algo sobre as linguas minorizadas, por exemplo, no México ou en Perú, por exemplo.
entón iso sí que tiña sentido para os meus colegas, polo menos. Creo que a xente de aquí de Galicia que non fala galego se sorprende moito cando nos escoita a nós, a xente de fora, a falar en galego, que é un pouco triste, pero tamén creo que deixa algún semillo de algo para que esa xente logo queira falalo tamén, ou polo menos falalo un pouco na súa vida, con algunha xente nun supermercado, por exemplo. Algo moi básico, pero iso xa pode convertirse en algo máis amplio. Falade galego porque podedes, porque é posible e porque realmente non é tan difícil, non falo dos componentes lingüísticos, só que non é tan complicado dicir unhas palabras e xa vas falando un pouco máis despois. Quen dixo que os ingleses e os norteamericanos non podían aprender galego tamén, Iago? No, bueno, está claro que pode haber máis facilidade en outras linguas, pero eu creo que coñecer linguas abre a porta, e eu creo que eso é unha cuestión científicamente comprobado, a abrir moito máis linguas. Se as linguas son romances, non? Teñen a mesma orixe, moito máis fácil, pero eu ese reduccionismo mental non o entendo, non o comparto, e creo que interesadamente prejudicial, non? O cuarto dos neofalantes aínda máis lonxe que a cuestión inglesa. Escoitamos. Chámame Powen, eu teño 29 anos, estou facendo o meu mestrado na Universidade de Heidelberg, en Alemanha. Desde fai 6 meses eu tive un curso de galego na miña universidade e logo tamén o meu tutor de tesis é tamén galego e me inspirou a facer ese curso de galego. Entón, tomei a decisión de facer investigación multilingüe, sociolingüística e comunicación multilingüe. Porque galego é non soamente un idioma, pero tamén unha cultura, unha historia, que representa moitas historias e non debería perderse. Si interésate, a falar un idioma que sea romance, pois a lingua galiza tamén é como unha lingua bastante fácil de aprender e tamén, aquí é unha zona, Galiza é unha zona como moi bonita e a xente é bastante riquiña, que é fácil integrarte tamén na cultura e ter conexión coa xente local. En este caso, escoitabades a Ben Shen, en teoría, alemán, con apariencia asiática. O cóctel é interesante, Iago. Sí, desde logo. É plural e diverso, non? Pero, bueno, eu creo que é importante eso, o que falaba el, pois, de inmiscuirse na cultura de onde estás, no noso caso na cultura galega, que abre moitas portas, non? O quinto dos neofalantes, e xa vamos acabando, si corteiche, Iago. Non, é unha tontería, ademais somos moi riquiños, non? Esa foi moi boa, dos riquiños, é unha das cousas que exportamos mellor, estas palabriñas, así moi riquillas. Dicía que o quinto dos neofalantes, quinta neste caso, pois un pouco achéganos a realidade diversa plurilingüe do Estado. O meu nome é Lourdes Piñeiro Carballal, teño 62 anos e toda a miña vida fun docente de filoloxía hispánica no ensino secundario. Falo galego desde os preto dos 61, porque era, unha deuda cos meus ancestros. É un tema totalmente persoal, emocional, sentimental, de intentar atopar unha parte da miña identidade esquecida. Para mí é importante porque agora que non podo falar cos meus pais, creo que podo entender máis a súa vida e a miña historia persoal. Es que cando chego a Galicia síntome na miña casa. A lingua, as conversas, comenzanse a activar moitas
ideas que pensaba que tiña agochadas en algún lugar do meu subconsciente. Os cataláns en xeral queremos Galiza, amamos as linguas, polo tanto, calquera persoa catalana querería coñecer galego, estudar galego e coñecer todas as linguas de España. Es que para nós é tan xixelo este camiño que ademais es que en xeral a xente que viaxa a Galicia despois dice, me quero volver contigo, quero que me enseñes máis recunchos. Teño moitas viaxes pendentes que non podo facer todas de vez, non? A cuestión catalana que comentábamos antes, Iago, bueno, a cuestión evidentemente que encaixa moi ben con Valencia, con Baleares, con Navarra, co País Vasco, cas comunidades lingüísticas do Estado, e tamén a cuestión da idade. Quen dixo que por ter máis anos non vas a aprender un idioma? Eu creo que é unha decisión, é un proceso, é unha reflexión persoal, non? Despois de todas estas nacións das que falaches, eu creo que hai unha sensibilidade particular cara ao respeto, a identidade cultural dos demais, que non é outra cousa, simplemente admitir que hai outras persoas donde, bueno, pues podes ter un espazo cultural común, mas que tamén teñen o seu espazo cultural propio que hai que respetar. É dicir, pero sentido común. E o que manifestaba esta señora non é outra cousa que respeto. Respeto aos demais, a maneira que teñen de ser, a maneira que teñen de expresarse, perdón, o xeito en que o fan. Eu creo que é algo tan natural como eso, e despois cada un que libremente poda optar o que queira neste ámbito e en outros moitos. O penúltimo dos cortes é un compañeiro e amigo, Xoán Pinto, habitual en moitas experiencias vitais, vigués, e un pouco retornando ao que comentábamos da cuestión das zonas, pois posiblemente onde menos galego falantes hai, e tamén o que representa ser galego falante desde o punto de vista de ser da casa e de o que estamos comentando en todo o programa con Iago, pois asumir con enerxía, non, a posibilidade de mudar e de comezar a falar galego. Pois, o meu caso, eu veño dunha familia castelán falante todos, ainda que son vigueses de toda a vida, pero, bueno, por cousas da vida, pois todos son castelán falantes. Pouca conexión co galego teñen. Nada, eu, cando cumplín 18 anos, dáme rabia que tivésemos unha lingua nosa e que, pois, eso, que eu non a falase. Entón decidín ir, pois, os novos escenarios que me plantexaban, que fosen en galego. En vez de cambiar as miñas relacións ou a miña lingua vehicular coa xente coa que me relacionaba, pois as novas amizades que facía, pois eso, que fosen en galego. Igual que os novos escenarios que me plantexaban, tanto de estudios como laborais, pois darlle espacio ao galego. Entón, despois costoume moito as relacións que tiña antes, que ainda mantiña en castelán, costoume moito dar o paso e facer o cambio. Pero bueno, xa cos anos, tantos anos xa, que apenas hai. Ainda manteño algunha e, bueno, como é xente de fora, pásame o castelán. Pero, en principio, agora fago toda a miña vida 100% en galego e non cambio. É moi raro, salvo que se alguén que leva aquí pouco tempo ou así, non mudo de lingua. O resumo ese, que fun dándolle os novos espacios da miña vida ao galego en vez de darllos o castelán. Neste caso, tamén, como decimos, máis cercano, vivido desde dentro esa mudanza, Iago, non paras de anotar, é un espectáculo verte continuamente tomando notas como se estiveras no Parlamento. No, pero notas despois intelixibles. Eu teño eso en común con Mariano Rajoy, que despois non entendo a miña letra. pero sí, é moi interesante, aparte me sentí moi identificado por o contexto, por a decisión, e despois por as dúbidas de simplemente circunscribir esta decisión ás persoas que entren novas na túa vida ou en todos os ámbitos, non? Eu creo que con total naturalidade sí que o fixen en todos os ámbitos, é dicir, é un cambio e que se leva moi ben e as persoas o entenden e
resulta moito máis cómodo e resulta moito máis positivo, porque moitas veces estás en contextos onde o galego non está presente e o mellor ti lle das entrada e despois ves como si notas ese feedback e como moitas persoas, pues, naturalmente, como ti falas galego, pues tamén falan galego contigo e o galego ten presenza en sitios o mellor donde antes estaba excluído ou moi relegado, non? E o último dos cortes, tamén unha chisca dela aquí para Iago Tavares, para irmos xa concluindo. Temos unha voz que creo que el coñece moi ben. Hola, eu chamome Mercedes Queixas Zas, teño 55 anos, nacín e vivín sempre na Coruña, son licenciada en Filoloxía Galega, son profesora de Lingua e Literatura Galega e traballo no ensino secundario. A miña relación co galego é a relación que ten moitísima xente, sobre todo na miña xeración e aínda hoxendía. É unha relación diglósica, é dicir, empregaba o galego con unha serie de persoas e para unha serie de relacións de comunicación e empregaba o castelán para outras. Aquela situación que ten máis prestixio, que ten unha relación de menos confianza, de máis distancia, de autoridade, entón está vinculada ao emprego do castelán. E aquela que é todo o contrario, pois é para o galego, non? É a lingua de andar pola casa, non? Ou simplemente de falar con aqueles que sabes que tamén o falan e cos que estableces unha relación, digamos, de igualdade. Foi na adolescencia cando un día lle preguntei a miña nai por que miña nai e meu pai entre eles falaban en galego, eles cos meus avós falaban en galego, con toda a súa familia falaban en galego, e, sin embargo, para dirixirse a min ou aos meus irmáns, mudaban ao castelán. E miña nai non me soubo responder, simplemente levantou os ombros, ergueu a mirada e eu souben ler como que aquilo non tiña unha explicación convincente, non? Eu, cando si teño conciencia de que decidín que había que resolver aquela pregunta que miña nai non fora quen de resolver, sí que foi nos 18 anos. Aí sí que tamén entendo que o cambio de amizades, entrar no contexto da universidade, todo iso pois vai creando un contexto novo que é o que te anima a dar ese paso, porque é o que a túa conciencia che di que realmente queres dar. E aí sí que xa de forma consciente e plena decidín que eu quería vivir en galego, que me encontraba ben vivindo en galego, e que, ademais, que tamén me correspondía dar un pouco ese paso para axudar a que outras persoas tamén o desen e non sentisen a necesidade de que sempre tiñamos que refugar ou que tiñamos que excluir a lingua que era a propia, que era a oficial, ademais, e que era a lingua que nos correspondía polo noso propio papel na historia dende había moitísimos séculos. Por lo tanto, foi un exercicio de conciencia social, pero tamén teño que decir que foi un exercicio de paz comigo mesma, de tranquilidade, de serenidade. Evidentemente, aínda seguen presentes moitos prexuizos lingüísticos. Aínda non desaprendemos os que traemos aprendidos de atrás, e tamén imos incorporando novos prexuizos que se van implantando na sociedade, ou que hai determinados grupos, ainda que sexan moi minoritarios, que se empeñan en seguir transmitindo e inoculando na sociedade. Tamén creo firmemente que a sociedade galega hoxe está moito máis preparada para defenderse deses prexuizos e, sobre todo, reivindicar dunha forma plenamente libre o amor pola lingua, a defensa pola lingua. O galego vale para todo e vale para todo o mundo. O único que necesita, como calquera lingua, é querelo e acariñalo e vestilo, non? Vestirte con el e sair todos os días á rúa da túa casa con el, sen límites, nin ningún tipo de complexos, nin fronteiras, non? Eu creo que, ademais, é que nos fai moitísimo máis guapos e guapas os galegos e as galegas. Mercedes Queixas, escoitábamos agora este último corte, compromiso total.
Bueno, aparte é unha compañera de escano, está sentada a miña dereita, é unha persoa moi brillante, e despois, como falaba ela, utilizando a súa metáfora, é unha persoa que vai moi ben vestida, non? É dicir, que fala moi ben o galego, e fala un galego moi bonito, que se expresa destes exemplos nos que sabes que é un referente que tes que utilizar para mellorar na túa lingua, non? E despois facía fincapé unha cousa importante. Todavía existen presuizos, pero eu estendería os presuizos moitas veces a lingua e mesmo os sotaques, non? É dicir, as tonalidades que hai, e eu creo que incluso, non sei, os neofalantes, os que empezamos a ter consciencia e dignidade de nós, eu cada vez gosto máis da xente do sotaque da Costa da Morte, dese seseo e desa ejeada tan preciosa. Eu teño compañeiros, Óscar, que dá gusto, e que magnífico esa riqueza e esa pluralidade de tonalidades que temos no noso país, e que moitas veces o hai quen pretende despreciar, e é todo o contrario. Eu creo que unha beleza que temos que darnos conta que a temos e que non podemos perdela, que seremos uns auténticos cretinos e teremos responsabilidade histórica se lonxe de cuidar a nosa lingua e mesmo a nosa riqueza e cores que ten, pois deixamos que dende fora se acabe con ela, non? Realmente está sendo un programón. Eu penso que temos palique para botar bastante máis tempo. Iago está afeito a cuestión do debate parlamentario e a cuestión de darlle a lingua o que faga falta. A min xa sabedes, queridos ouvintes, que tampouco me costa, pero temos que ir acabando, agradecendo a Iago a súa presenza. Non sei se queres, si é que algo nos quedou por dicir. Eu si peco de algo é de falar demais, pero eu unha recomendación por experiencia a xente que tome esa decisión, e é que cando fale en galego, aparte de que tome esa decisión de valorar o que é noso e é noso e somos nós, de que cando fale siga pensando máis no que di, en que como di. É dicir, de que teñamos mensaxes que sean igual de sensatos cando falábamos antes, e que despois nos esforcemos en mellorar, pero que sigamos pensando na cosa que dicimos, a mensaxe que transmitimos, máis que se o falamos de todo académica ou normativamente. Avancemos e melloremos co tempo, e como en todo na vida sempre teremos que seguir mellorando, e sobre todo moito ánimo e moita confianza en nós mesmos. Pois a seguir mellorando. Iago Tabarés, voceiro de Xusticia, deputado do Parlamento Galego por parte do BNG desde 2020, abogado. Obrigado, graciñas por estar aquí. Moitas gracias, obrigado. Por fin de festa, lembrándovos que estades, como sempre, en Radio Ariz no 107.2 de FM para quen estea na contorna con Carlos aos mandos técnicos. Sábados o programa sai de 12 a 1, redifusión sábados á noite ás 10 da noite e os luns ás 6 da tarde. Para os que nos escoitades, que entendemos que debe ser a maioría por vía destas magníficas plataformas, xa sabedes que estamos en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast, en Pod Galego, tamén en Deezer, nesta plataforma francesa que tanto me gustou e que tamén vos la recomendo. En breve xa temos algún episodio subido a YouTube, tamén para que vos conectedes un pouco desde a versión vídeo. Intentaremos facer tamén algunha das entrevistas tamén con vídeo nos próximos tempos. Recordade tamén que estamos nas redes en Direino, en Twitter, en Instagram e en Facebook, como sempre no correo para o que queirades, galiportuspodcast@gmail.com. Suxerencias, recomendacións, queixas, o que vexades. Unha maravilla o programa que nos saiu hoxe. Penso que o podedes disfrutar tanto como disfrutamos nós. Sede felices, disfrutade, como digo, tanto como a nós, falade todo o que poidades. Hoxe marchamos, vamos embora cun tema de Ailá, Muñeira de Frades.